A Xunta e o Concello de Porto do Son colaboraron na mellora do centro de día municipal. A actuación incluíu a colocación dunha marquesiña na entrada das instalacións e a reestructuración da cociña e comedor. A Consellera de Política Social en Funcións, Fabiola García, visitou esta mañá o centro de día municipal de Porto do Son. As instalacións foron melloradas grazas un convenio entre a Xunta e o Goberno local, a través do Cal, o Executivo Galego financiou unhas obras demandadas polos usuarios e as súas familias. Para reestructurar tamén a cociña e o comedor, para facer distintas melloras no tellado e tamén para pintar o interior deste centro. En definitiva, melloramos con este convenio todas as instalacións deste centro de día onde se atende a 32 persoas día a día o que permiten este tipo de recursos que se instalan nos povos de Galicia é que as persoas maiores poidan continuar vivindo nas súas propias casas. Pero iso sí, conten con un servicio de máxima calidade ao coarondelas onde poden pasar moitas horas ao día. As actuacións contaron cun financiamento de 47.000 euros que tamén incluíron a colocación dunha marquesiña. Unha delas é esta pérgola, porque cando viñen aquí a a deixar aquí aos usuarios ou a recollelos, pois, bueno, estaban a intemperie e mollaban se sempre nos estaban reclamando. A maiores tamén cambiamos algunha ventana, modificáronse dous baños para que sean adaptados e, bueno, pois vamos facendo melloras tamén na coberta que creo que metía algo de agua. Por eso o meu agradecimiento, conselleira, porque, bueno, ahora, ademais, temos 32 ou 34 usuarios e 24 deles a jornada completa e, bueno, pois, o centro de día de Porto do Son no centro de día que, bueno, que gracias a Cogami, que a que leva a concesión, pues están atendendo moi ben e a xente confía moito no centro de día da Porto do Son. García afirmou que o objetivo que perseguen é poñer facilidades para as persoas maiores, como son o servizo xantar na casa ou da xuda no fogar. Neste Concello de Porto do Son preto de 70 maiores están atendidos diariamente por persoas coidadoras, por profesionais na súa propia casa, o que lle permite pois continuar vivindo nos seus fogares sen ter que alonxalos dos seus familiares, dos seus amigos e dos seus, dos seus seres queridos. En definitiva, a Xunta de Galicia vai a continuar creando máis servicios nos povos de Galicia e vai a continuar colaborando co Concello de Porto do Son para continuar creando e mellorando todos os servicios que hai neste Concello. O alcalde sonense trasladou a conselleira en funcións unha nova petición para o centro de día, pechar o seu perímetro para aumentar así a seguridade dos usuarios.